Hola, moi boas noites a todos. Vamos a comenzar este acto de presentación da xira 2008. En primeiro lugar vai actuar o grupo de gaitas da Asociación Amigos da Gaita e vai nos interpretar o Paso Doble de Sárdoma e unha xota de Vigo.
Bueno, pues moi boas tardes a todos de novo, benvidos, socios, veciños e visitantes. A Xunta Directiva da Sociedade de Amigos da Gaita Galega adquiriu desde o seu nomeamento o 6 de outubro do pasado ano o serio compromiso de cumprir ao máximo os obxectivos que lle marcan os estatutos. Asegúrolles que se traballou arreo e hoxe cómprome manifestar aquí o orgullo de representar os meus compañeiros, con os que é un verdadeiro placer compartir obxectivos, pero tamén ideas e ilusións. Traballo ao fin. Saben vostedes que dentre os mandatos estatutarios destaca a organización do Día da Gaita Galega e Romaría a Santa Cruz, a Xira, como se coñece tradicionalmente. E así se ven facendo desde o ano 1955, agás cando a sociedade pasou por algúns avatares que non é o momento de durar. Estamos, pois, aquí para comenzar coas celebracións desta festa, e non pode haber mellor maneira que coas verbas dun pregoeiro excepcional, con un ribadense confeso e que os seus coetanos coñecimos sempre como Largo de Ventura. Ele é Eduardo Gutiérrez Fernández. Como xa dixen, naceu nesta vila no ano 1948, actualmente profesor no Centro de Formación e Experimentación Agroforestal Pedro Murias, sito na parroquia de Vilafranca. Rematados os seus estudios de magisterio, formou parte do primeiro e moi activo equipo da Oficina de Extensión Agraria. Presidiu durante moitos anos a Agrupación Cultural Francisco Lanza desta vila e participou no proceso de creación da Federación de Asociacións Culturais Galegas, da que foi o seu primeiro presidente. Foi alcalde deste concello entre os anos 87 e 1995 e logo deputado provincial hasta o ano 1997, no que resultou eleito deputado para o Parlamento Galego, no que permaneceu ata o 2005. Nesta Cámara ocupou a portavocía de Cultura, Política Lingüística e Medios Públicos de Comunicación. É autor do limiar e notas de edición de 1974 de Fálamos de Ribadeo de Francisco Lanza, edicións do Castro Sala. Publicou en 1975 A Lingua e o noso escudo, Escola Aberta Pontevedra. Fixo a introdución ao sempre en Galicia de Castelao na publicación de 1986 de edicións do Castro Sala e a de Alexandre Bóveda na Nosa Terra, edicións Laiovento de Santiago no ano 2003. Participou en libros colectivos e podemos citar Galicia Ollada no ano 1972, Homenaxe Multinacional a Castelao 1976 ou Castelao contra a Manipulación 1984. Seguramente esquecerei algún, polo que lle pido a él e a todos vostedes as máis humildes desculpas. Pronunciou conferencias en numerosos lugares de Galicia, do Estado e tamén fora de él. Así mesmo participou en ciclos e xornadas nas universidades de Santiago, Birmingham e Oxford. Mantén na actualidade unha columna semanal no xornal El Progreso de Lugo e colabora asiduamente no semanario La Comarca de Ledo e outros xornais e revistas. Ben, eu vou deixalo xa co pregoeiro, pero non podo remontar sin ter unha garimosa lembranza para alguén que sempre estuvo aquí. Eu coido que está aquí, ainda que nos deixou físicamente no ano pasado. Como vostedes seguro que imaginan, é Pancho, Francisco Masede García, omnipresente nesta sociedade que nunca o esquecerá. Quedan vostedes con Eduardo Gutiérrez Fernández. Moitas gracias e disfruten de xira. Boas tardes. Doulle as gracias máis afectuosas por esa longa e organizada presentación a Luís Vieites, o que coñezo de Ribadeo de sempre, mesmo nestas tarefas relacionadas con a gaita, formou parte daquel original túnel do Instituto de Ensino Medio, a parte de integrar os primeiros conxuntos musicales de tipo moderno, podíamos decir, que houve en Ribadeo. A hora de cumprir co compromiso de pronunciar o pregón da xira, son moitas as posibilidades que se me ofrecen, naturalmente excluindo as de tecer o eloxio da festa en versos propios, xa que non é ese o eido xeitado para que quen lles fala se mova con soltura, aínda que si o é
o de pedir prestados os poemas de outros e particularmente de aqueles que glosaron e enalteceron o instrumento musical que singulariza a xira e que preside o monte tamán do pétero gaiteiro de traza románica. Pero non só me refiro a Rosalía de Castro ou Curros Enríquez cos seus impares a gaita galega e o gaiteiro, sino a figuras máis recentes e ainda que clásicas e que dedicaron liñas a esta festa e aos seus creadores e promotores, como é o caso de Eduardo Blanco Amor, a quen, aínda que xa lera, coñecín un día de 1974 con ocasión da inauguración da corredoira dedicada aos irmáns Suárez Couto. Naquela xa lonxana ocasión, o Semanario da Comarca recollía artículos do grande escritor ourensán, de Álvaro Cunqueiro, de Valentín Paz Andrade, e mesmo un breve poema de Celso Emilio Ferreiro dedicado aos irmáns Carlos e Amando Suárez Couto, verdadeiros artífices da xira do monumento gaiteiro galego, e no caso de Amando, do grupo de gaiteiras Saudade, aquel original e singular conxunto ao que me gustaría hoxe citar aquí como modesto homenaxe porque o seu vencello coa xira a Santa Cruz é evidente. Sobre Saudade chegou a escrever un breve artículo en 1963 nada menos que Vicente Risco. A nosa é unha vila realmente prudente e mesurada á hora de exteriorizar os seus afectos, pero ten unha querencia polo pasado que quizáis o que significa é aprazar o agarimo ata que o paso do tempo sexa quen de obxectivar os xuicios e peneirar as vaidades. E por iso, esta cita sobre o grupo Saudade e desde logo sobre Amando Suárez Couto, cuxo original galeguismo callou antes da guerra no coro Cantigas da Mariña, na súa enxebre pintura que Evaristo Correa Calderón calificou de arte racial e na Biblioteca Popular Circulante. As de posguerra, as actividades, quero decir, acreditan un pragmatismo obrigado dadas as circunstancias, pero que nunca perde nin o seu acento, nin a emoción, nin o sentimento galegos. E velaí a xira Santa Cruz, o monumento gaiteiro, a fundación do grupo de gaitas Saudade, que xa dixen, a parte do seu activismo a prol da Biblioteca de Despacho. E con isto entramos sin chave e desguello naquele hilo que aún lle pode resultar máis doado e que intentarei brevemente que a vostedes lle resulte menos crudo, o da historia, ou casi mellor da prehistoria no sentido figurado. Así, se me permiten a brincadeira, evitarei esa parte da historia que para algúns precisaría aquela especie de disculpa de a historia absorberá. Acollereime, pois, a esa outra máxima tan ribadense por universal que sinala que os camiños do Señor son inescrutables. Sempre houve xiras, e o termo vai asociado ao campestre. Mesmo baixo o cobillo deste tipo de excursións con xantar, facíanse reunións de tipo política a finais do século XIX e comenzos do XX por parte de organizacións obreiras, particularmente anarquistas. Non é desde logo o caso da Ribadeo que nos saibamos, pero sí que tiñan lugar xiras de pouco recorrido, por exemplo o Xardín, daquela totalmente nas aforas da vila, e mesmo verbenas nos canapés, aparte naturalmente das xiras e os paseos marítimos tan propios do que logo se chamou Bela Época. Mesmo en algunha ocasión producironse alborotos que logo eran recollidos e magnificados pola prensa local. Pero isto nada ten que ver coa xira a Santa Cruz, onde se facían romaxes desde antigo. O propio Suárez Couto, que antes citei, ten un cadro titulado Romaxe en Santa Cruz, pintado en 1902. Pero, recuando no tempo un pouco menos, a festa consistía fundamentalmente en subir ao monte a pé, cargando coas bolsas e cestas que contiñan o xantar, disfrutar do día, da paisaxe e da compaña e a baixar a noitiña. En boa medida, tiña unha componente familiar, xa hai tempo moi aminguada e sustituída polos grupos ou pandillas de xente nova. O que realmente permanece e caracteriza a celebración é a gaita e todo o que ela significa, e mesmo un fermoso monumento gaiteiro galego, obra de Failde. Pero, xunto co homenaxe aos irmáns Suárez Couto, a que antes me referí,
Hai outros dous fitos na historia da xira. O primeiro, a inauguración do monumento ao gaiteiro galego, que cada quen percure nas súas lembranzas aqueles días se chega a eles, ou na conmemoración